Pois foi unha experiencia fermosa e sorprendente. Fermosa por todas as obras que se presentaron e sorprendente pola altísima calidade que tiñan moitas delas. De feito, había entre 15 e 10 textos que serían dignos gañadores do Premio Merlín. Ao principio pensei que era algo bastante habitual, pero Elena Pérez, a secretaria do xurado, comentaba que era o ano en que máis alta calidade había entre as obras presentadas. Pois foron moitas cousas, a calidade do galego que empregaba, o manexo dos recursos literarios, a presenza moi forte da tradición oral e, sobre todo, tiña a sensación permanente de que estabas lendo a un autor cunha voz moi propia, moi persoal, a un autor édito, en realidade. A sorpresa foi cando se abriu a plica. Aquel autor que estábamos comparando con Paco Martín, con Antonio Reigosa, pois era en realidade un autor cunha obra prácticamente inédita.